Hoxe, máis de 30 raparigos demostraron os que se pode ter unhas vacacións inmellorables en sair da comarca. O Club Náutico de Ponte Mourulle en Taboada acolle esta mañá a visita semanal do campamento de verán impulsado polo Concello de Taboada. Aventura, deporte e convivencia nunha mañá extraordinaria na que o verán se fai máis activo para os máis pequenos da casa. O campamento vai moi ben, pero está se nos desbordando moito porque cada día hai máis demanda e non damos cuberto. Vemos que hoxe hai aquí moitísimos rapaces, creo que máis de 30, non? Sí, hoxe estamos 37, pero hai inscritos 40 e algo xa no campamento. E que cousas estiveron facendo? Pois vamos a hípica todos os luns a un centro de equitación, vamos os mércores, vimos aquí o río, e despois un día alternativo vamos á piscina, dependendo do tempo que faga. Se fai bon vamos á piscina, senón pois actividades na Casa Cultura, como teatro, cine, facemos, modelamos barro, todo tipo de manualidades. As actividades arrancaron a primeiros de xullo e prolongaránse durante todo o mes de agosto. Nenos e mozos de varias idades, de Taboada e Monterroso sobre todo, comparten o tempo de vacacións deste envexable xeito. Está moi ben, sobre todo para os pais que traballan e deixar os nenos no campamento, pois é un alivio. Pero tiña que ser un pouco máis caro, non é porque traballen no concello, pero tiña que ser máis caro, porque están cobrando 50 euros o mes e isto non nos dá nin para cubrir. Bueno, é desbordante, non dá para cubrir ninguna semana de gastos. Un total de 3 persoas traballan como monitores a cargo de todos os participantes no campamento. Traballadores que se reforzan algo cos monitores do Náutico e da Escola Cruz de Equitación nas xornadas específicas. Parece precisamente que as actividades fluviais e equitación andan entre as preferidas. Mateo, contame, cantos anos tes? 10. Eres de aquí de Taboada? Sí. E contanos que actividades estades facendo no campamento. E hípica, ir á piscina, o río, a Ponte Mourulle, a Casa da Cultura. Cales son as túas actividades preferidas? A piscina e o río. Está boa a auga do río este? Sí. Non está fría? A vos nunca vos parece que está fría? Algunas veces sí. As augas do Miño Encorado serven para practicar con kayak, canoa e pedaletas. E mentres non hai oco, ben serve un bo mergullo neste caloroso verán. Nadar, bucear, saltar no pantalán. Como te chamas? Gabriela. Eres de Taboada? Non, de Monterroso. E como viñeches parar aquí a Taboada? Pois non sei como decilo. Cantos días vas estar neste campamento? Moitos. E que estades facendo? A ver, que é o que máis che gusta de todo o que facedes? Montar en calla, te estar con meus amigos. Cando vides aquí ao río, supoño que será un dos días preferidos. Non. Non, cal é o teu preferido? Montar a cabalo. Fixeron algunha vez? Xa montaras antes a cabalo? Sí. O sea que é unha actividade que faz habitualmente e encima no campamento tes a sorte de tela tamén. Sí. E ti como te chamas? Diego. A ver, Diego, contanos un pouco que che parece este campamento, pasar o verán aquí en Taboada. Pois é moi divertido, xa que faz novos amigos e sobre todo a variedade das actividades. Cales son as túas preferidas? Montar a cabalo e ir ao río. E algunha que non che guste? A menos que me gusta é a manualidades. Porque estar aí encerrados, non? O tempo que fai. Sí. Como te chamas? Hugo. A ver, contanos que estades facendo aquí no Club Náutico de Mourulle. Montar en pedaleta e en canoa. E é difícil? La canoa sí, pero la pedaleta no. E por que é difícil a canoa? Non vos ensinan así as técnicas? Tienes que remar. Cuando tú remas para este lado, el que está contigo tiene que remar para este lado. Y en la pedaleta es fácil porque pedaleas y vas girando con el manillar que tienes ahí. Emma. ¿Y dónde ves? ¿De Taboada? De Monterroso. Hay moitos de Monterroso aquí, ¿eh? Contanos cuál es tu actividad preferida. Montar a caballo. ¿Fixéralo alguna vez antes? Sí, 2 años antes. Entonces, bueno, xa tes unha certa experiencia. Sí. E que tal na escola esta, que cousas? O sea, montades a cabalo con monitores, contame como fan ali, que eu non me podo imaginar. Pues mandan galopar, mandan trotar, hacemos juegos con los caballos, pintamos.